¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol, donde ya saben que repasamos la actualidad de la comarca de Ferrol, muchas veces en sus diferentes municipios, pero hoy queremos hacerlo a nivel global, a nivel comarcal. Queremos referirnos a asuntos que ya hemos tratado en algún que otro programa, como por ejemplo esos presupuestos generales del Estado para 2014. Lo cierto es que es un documento amplio y que ni mucho menos ha dejado contentos a diferentes grupos políticos. Precisamente de eso íbamos a hablar con la coordinadora del BNG en la comarca de Ferrol, Mercedes Tobío. Muy buenas tardes, señora Tobío, y gracias por estar aquí con nosotros. Muy buenas. Bueno, hablaba yo de este documento que ya conocíamos hace algunas semanas, un documento que desde el punto de vista del Bloque Nacionalista Galego, pues digamos que no satisface ni mucho menos las expectativas, ¿no? De hecho, se han presentado pues diferentes enmiendas, ¿no? Sí, bueno, a ver, nós sobre todo os orzamentos xerais de Estado, cando se presenta o anteproxecto, o proxecto de orzamentos xerais de Estado, o que temos que analizar en primeiro lugar é que iso é de alguna maneira a iniciativa política, ou por así decilo, a estrutura que vai vertebrar a actividade política do goberno para o vindeiro ano, non? Entón, bueno, nós desde logo, dentro do Bloque Nacionalista Galego, a valoración que fixemos é que para nada responde a propostas, para nada responde a necesidades e para nada responde ao que agardaba esta comarca ao respeito do Estado, sobre todo nunha comarca e nun país, pero sí que podíamos decir que a comarca de Ferrolterra podía ser perfectamente o espello dunha situación de abandono total por parte das distintos gobernos, non? Neste caso estamos falando do goberno do Estado, pero, bueno, tamén estuven aí xa tamén os orzamentos da Xunta. Pero, bueno, a este respeito, desde logo, para nós o que é fundamental é que faltan compromisos con esta comarca que son esenciais e que dentro do Bloque Nacionalista Galego, desde logo, nas emendas intentamos recoller, porque creíamos e creemos que ha caído que nun documento tan importante, nun documento donde de alguna maneira os investimentos reflexados para unha comarca ou para un país nada teñen que ver cas necesidades reais que estamos sufrindo, non? Bueno, esas enmiendas, ¿cuáles son las demandas más importantes que realiza el BNG? Bueno, dentro do Bloque Nacionalista Galego fixemos unha serie de emendas específicas para a comarca, nas que eu penso que o de menos nesta cuestión é cifralas económicamente, pero é certo que pasamos dos 150 millóns de euros, pero tamén hai unha serie de emendas que por parte do Bloque Nacionalista Galego se fan o que nós denominamos de ámbito xeral, que son emendas que son investimentos ou que son partidas para proxectos ou para iniciativas que se desenvolven en todo o país e que, polo tanto, tamén teñen o seu desenvolvemento ou teñen a súa contrapartida nesta comarca. Para nós o fundamental nesta comarca, eu creo que é obvio, e creo que ademais a sociedade así o entende, e é o que vimos demandando por parte do Bloque Nacionalista Galego ao respeito do Estado. E temos aí, enfrente, un sector que está por así decilo, agonizando un día tras outro. Bueno, para nós eso era fundamental e así o fixemos, o deixamos de manifesto, porque para aí vai unha partida que nos creamos que era un compromiso do Estado para con esta comarca, non? E aí está reflexado, é dicir, nos solicitamos que se poña unha partida específica para a construción do dique, porque creemos que efectivamente agora, máis que nunca, e así como estaba ademais de manifesto por parte dos propios traballadores e traballadoras da factoría, era de alguna maneira paliar a falla de carga de traballo agora mesmo, porque a construción do propio dique podía supor, de alguna maneira, que non se seguiran despedindo traballadores e traballadoras ou que non se seguiran botando para a rúa, pero tamén era un investimento con vistas ao futuro, non? De crear ese gran complexo de reparacións dentro da ría de Ferrol. Entón, bueno, por unha banda, o Bloque Nacionalista Galego fai palpable o seu compromiso unha vez máis co sector naval, e tamén para nós é unha infraestructura básica dentro do que pode ser a comarca e é un abandono total por parte da administración do Estado ao respeito da conexión ferroviaria ou do trazado eixo, o que chamamos o eixo Ferrol-Coruña. Eu penso que dentro do Bloque Nacionalista Galego, dunha maneira, ademais, continua, insistente, e petando e chamando a todas as portas e dicindo o que hai de que decir en cada momento, eu creo que vemos dunha maneira palpable o desmantelamento que se está levando a cabo ao respeito das infraestructuras ferroviarias na nosa comarca, non? E, bueno, para nós tamén era, pois eso, unha demanda
histórica, pero ademais unha demanda de xustiza, donde vemos que Ferrol e toda a comarca de Ferrol, coa poboación, ademais, que temos nesta comarca, pois queda totalmente descolgada do que é a conexión ferroviaria, non? E desde os distintos ámbitos de actuación que pudemos facer a nivel parlamentar, polos propios compañeiros da localidade de Ferrol, pois vimos insistindo de que dunha vez por todas, Ferrol forme parte dese mapa ferroviario do Estado e que nos conecte, pois, por así dicirlo, co resto do mundo, porque estamos vendo que tamén é unha das infraestructuras e unha das necesidades que quedan no saco do olvido, non? Hablaba antes del sector naval y también hacía referencia a los presupuestos de la Xunta. Lo cierto es que nuevamente la Xunta de Galicia vuelve a destinar, digamos, en este caso, 5 millones a esa infraestructura, al dique flotante. ¿Cómo ve el bloque no sé si decir este gesto o esta partida, ¿no? A ver, esta partida tamén foi, de alguna maneira, resultado dunha negociación que se levou a cabo por parte dos grupos no Parlamento Galego a este respeito e de alguna maneira, pola insistencia do Bloque Nacionalista Galego en moitas ocasións ao respeito de que a Xunta tomara un papel activo ao respeito do sector naval nesta comarca. A ver, o feito de que haxan 5 millóns orzamentados ou 5 millóns de partida, desde logo o Bloque Nacionalista Galego non está contento porque sabemos que detrás diso non hai absolutamente nada. É dicir, non hai realmente unha vontade política de afrontar a construción do dique flotante. E o vemos porque eso non se traslada pois o que estábamos falando, o documento dos orzamentos xerais do Estado. A Xunta di que ela cofinanciaría ou de alguna maneira coparticiparía no demandado dique flotante, na súa, por así decirlo, no seu pago, no seu custo, pero é certo que despois, nos orzamentos xerais do Estado, o Partido Popular, que é o mismo aquí que alá, non responde para nada a esa solicitude ou a esa demanda. Polo tanto, o que fai o Partido Popular na Xunta de Galiza? Pois simplemente facer unha política aparencial, donde sabemos perfectamente todos os grupos da oposición e, desde logo, o Bloque Nacionalista Galego sempre o tuvo clarísimo e donde eu estou seguro de que, ademais, se preguntamos a toda a cidadanía da comarca, sabemos que non se vai facer o dique flotante, aínda que existe unha partida nos orzamentos da Xunta de Galiza, ¿no? Bueno, y hablando del naval también hay que hablar de ese compromiso que también la Xunta de Galicia anunció con Pemex, ¿no? Ese flotel. En las últimas horas hemos conocido declaraciones, por ejemplo, por parte del consejero de Industria, que habla de que si Pemex no cumple ese compromiso que tiene con Galicia, de un flotel en Vigo y otro flotel en Ferrol, que tendrán que dar explicaciones. Estas declaraciones no sé si ponen a lo mejor en alerta al Bloque Nacionalista Galego, ¿no? No sé si hacen pensar sobre ese encargo, ¿no? Bueno, o anuncio que fai agora mesmo o conselleiro de Industria é un máis. Quer dicir, se vemos ao mellor a correlación de anuncios, a correlación, ademais, o listado de anuncios, de retrasos, de compromisos, de asinatura, quer dicir, non deixa de ser, dende logo, dende a nosa perspectiva e para a nosa organización, non deixa ser máis que un guión máis no que se leva explicitado, non? Eu, a verdade é que moitas veces, incluso na nosa organización, pero tamén con veciños e con veciñas, con xente, como decimos, do común, falando ao respeito dos contratos con Pemex, non? Dos famosos contratos con Pemex, dese concurso que, primeiro, eu quero recordar que non era un concurso, quer dicir, era un contrato asinado en toda regra, donde se comprometían a construción do flotel. Bueno, avanzando niso, non? O calendario, porque isto é un calendario casi como de movilizacións, pois isto é un calendario de anuncios e sobre todo de narcotización da sociedade, non? É dicir, vamos anunciando pouco a pouco e que cumpreu ademais as súas expectativas, que era unha campaña electoral. Entón, bueno, nese anuncio, a seguinte fase, vemos que efectivamente non é un contrato asinado, é un concurso no que ademais van a participar outras empresas do sector e que o mellor postor vai a levar o dos flotéis. Bueno, eu nunca vi na miña vida un concurso no que se mova, se aplace ou se prolongue o seu resultado respondendo non se sabe moi ben que. O anuncio de que ese concurso iba a estar resolto iba a estar en setembro, iba a estar en outubro e agora nos din que están en novembro. Eu, concurso como ese, non o coñezo, pero efectivamente pode ser así.
E para nós, desde logo, o que sigue sendo é un anuncio totalmente baleiro, é dicir, contido absolutamente ningún. E logo dicindo, porque tampouco queremos ser nós, dentro do Bloque Nacionalista Galego, caer no derrotismo ou caer no pesimismo. No caso de que existira efectivamente un flotel para vir a construirse a Navantia, nós vamos a aplaudir. Nós, dentro do Bloque Nacionalista Galego, o vamos a aplaudir, pero é que non é absolutamente nada. Que iso tamén non hai que decir. Que supón agora mesmo un flotel para Navantia? Cantos miles de traballadoras e de traballadoras están na rúa? Cantas empresas auxiliares agora mesmo están a piques de fechar? Cantas están en ERES? Cantas están despedindo un día tras outro traballadores e traballadoras? Entón, claro, ese flotel o que vai permitir é que o millor non continúe, por así decirlo, o goteo de sangue desa ferida. Pero é que a ferida está aberta, porque a ferida non se cura, porque a ferida, ademais, non hai maneira de que, por outro lado, se lle vai transfundindo sangue. Polo tanto, a cuestión é que pasa cos miles de traballadores e de traballadoras que xa están na rúa do sector naval. Ese é o problema. Entonces, que o flotel ven, perfecto, benvido, máis vale tarde que nunca, e ademais o Bloque Nacionalista Galego o di así, agora ben. É un anuncio e logo non é para nada a solución ao respecto do sector naval. Para nada. Porque que vai a supoñer en horas de traballo? Non lo pode dicir calquer traballador da factoría. En horas de traballo, iso que supón? Que supón? Pois ao mellor que os traballadores e as traballadoras da principal aguanten un pouco máis. Pero é que levamos miles e miles de traballadores e traballadoras na rúa ao respecto do noso sector. Entón, claro, iso é tremendo, porque ao final intentas enganar a xente como que cando consigues o flotel vai ser unha tremenda victoria, porque parece ser que se van de alguna maneira todos eses despedidos e despedidas que van volver á factoría. E non vai ser así. Non vai ser así. Entón, claro, eu penso que o que falla é unha decisión política, o que falla é un planeamento e, sobre todo, unha estrategia industrial xa non por parte da propia Xunta de Galiza, que debería facelo, senón que hai unha falta de estrategia ao respecto do sector naval do Estado español. Que nós, dentro do Bloque Nacionalista Galego, repito, sabemos cal foi a estrategia desde o principio, e é unha nova reestructuración e, de alguna maneira, finiquitar o sector naval nesta comarca. Eso o viñemos dicindo dentro do Bloque Nacionalista Galego desde hai moito tempo, e, desgraciadamente, aínda que nos acusaron de derrotistas e de outras moitas cousas, desgraciadamente, nesta cuestión, o tempo nos está dando a razón. Veremos cómo evoluciona ese sector que sin duda pues pasa por sus peores momentos. Hay que hablar también de otro asunto, volviendo también un poco a medidas y proyectos que dependen del Estado, a esa conexión ferroviaria al puerto exterior, ¿no? Recientemente conocíamos la adjudicación de la redacción del proyecto constructivo. ¿Cómo valora ese nuevo paso el BNG? Bueno, desde logo, a conexión ferroviaria ao porto exterior para nós foi unha demanda, por así dicilo, histórica tamén, porque ademais era unha das partidas que nós sempre emendábamos ao respecto dos orzamentos xerais do Estado. Se miramos anos para atrás, pois ao mellor nos encontraríamos con ao mellor 10 anos para atrás solicitando a conexión ferroviaria, pero é certo que nós non o entendemos así. Non entendemos así o trazado que se optou. É coñecido e de carácter público que o Bloque Nacionalista Galego manifestou a súa contraposición, ou por así dicilo, a súa posición contraria a este trazado, non? Porque creemos e pensamos, e así nos dá tamén, e logo, desgraciadamente, se así se fai, pois verémolo tamén, que condenar a Malata, pois xa vos podedes imaginar, se construímos unha ponte pola Malata, ademais de todo o dano que pode facer en toda a Cabana e a Graña, e sobre todo a zona da ría, que quedaría como un auténtico cemiterio. Entón, nós o que optamos desde un principio foi que se tivera en conta o outro trazado, que máis dunha vez se nos dixo que era un trazado que económicamente era, o seu custo económicamente falando era máis alto, e que de alguna maneira se tiña que optar por un trazado que fora económicamente máis viable, e outra serie de cuestións, non? Pero, a veces hai que mirar tamén as consecuencias que pode ter o facer algo barato, e eu creo que todo o mundo coñecemos de que, a veces o barato sale caro.
Bueno, pois eu creo que iso é o que, ademais, se lle pode, de alguna maneira, poñer como título a cuestión do acceso ferroviario ao porto exterior. O millor, o barato, nos vai sair moi caro nun futuro. Bueno, hay otra obra que también depende del gobierno central, además de la Xunta en parte, ¿no? Me estoy refiriendo al saneamiento de la ría. Estamos viendo en los últimos días obras en la ciudad que tienen que ver con ese gran proyecto. Hemos hablado también en algunas ocasiones de los problemas que los vecinos pues plantean, ¿no? En zonas como por ejemplo el Parque Pablo Iglesias. Ahora estamos viendo que en la calle Irmandiño se está llevando a cabo esas obras del colector general. Bueno, ¿qué balanceo, qué valoración hace el BNG de ese proceso de obras, ¿no? A ver, o saneamento da nosa cidade, eu creo que é un tema do calado suficiente como para que as cuestións todo a respecto do saneamento da nosa e da construción da estación depuradora de augas residuais sexa algo que teña, por así dicilo, un diálogo constante, que sexa ademais consensuado na maior medida posible, e iso non está sendo así. Pasou co Parque da Ranita, que ao final a oposición da veciñanza, da xente de Ferrol, pois fixo que se modificara iso. Paradóxicamente non entendemos por que, por exemplo, no Parque Pablo Iglesias iso non foi posible. É dicir, parece que aquí depende que veciños ou que veciñas, pois parece que non teñen o mesmo trato. Algo, por certo, que dentro do Bloque Nacionalista Galego tampouco non entendimos. Por certo, quero dicilo, porque ademais, e na miña condición tamén de concelleira do propio Concello de Ferrol, foi o Bloque Nacionalista Galego que levou unha moción a ese respecto do seu traslado e que se buscara unha nova ubicación para ese tanque de tormentas, e de onde o PP, o Partido Popular, non fixo absolutamente nada, e o resto das forzas pareceu que tampouco lle importaba en gran medida. Bueno, eso, a verdad, a nos sorprendeu sobre todo, primeiro, porque podíase ubicar perfectamente cando hai terreos, por exemplo, a moi poucos metros, para poder ubicalos, que son terreos, ademais, de defensa, en total desuso, bueno, unha serie de cuestións. Agora mesmo estamos vendo movilizacións de sectores afectados na nosa cidade, ademais, sectores moi tocados por moitas situacións, por moitas cuestións, por moitas causas. Non vale a pena ou non teríamos tempo para entrar a decir a situación que está vivendo o pequeno comercio da nosa cidade. Pero eu penso que iso se solucionaría pois facendo o que se fixo a posteriori, que é reunirse cos placeiros, cos comerciantes da Rúa da Igrexa, en fin, reunirse e consensuar. Primeiro, para mirar o que se pode facer, porque a veces é certo que nós desde a casa podemos ter unha visión, e desde o Concello se pode ter unha visión, pero os placeiros e as persoas que están vivindo do comercio nesta cidade saben perfectamente cales son as dinámicas da cidade e poden dar solucións que, ao mellor, nun momento dado, a parte política ou incluso a parte técnica do Concello non as ve. Por unha cuestión moi simple, que é dicir, 4 ollos poden ver máis que 2. Por unha cuestión simple. E entonces, unha vez escoitados os sectores e a xente afectada, se pode tomar unha decisión. E tamén se pode facer, que eu creo que tamén é unha cuestión que está fallando, un cronograma das obras na cidade. Que moitas veces tamén pasa algo deso. É dicir, non temos estipulado un cronograma e eu penso que dentro do Bloque Nacionalista Galego pensamos que as queixas moitas veces van por ese lado. Cando os comercios e a xente que traballa na praza, nos postos da praza, pensan que poden de alguna maneira agora, na campaña de Nadal, a vísperas de Nadal, pois levantar un pouco de cabeza, pois resulta que vemos que de repente lle dan un gorrazo. Entón, claro, moitas veces é cuestión incluso de diálogo, dun diálogo aberto, dun diálogo que ten que ser, eu entendo que cando ostentas calquera responsabilidade ten que haber un diálogo dun lado e do outro. E eu penso que fallou iso. Que o saneamento se ten que facer? Por suposto que sí. E é máis, eu estou completamente seguro que ninguén das persoas que agora mesmo se concentraron ou manifestaron a súa repulsa a isto que estaba acontecendo a respecto das obras de Irmandiños, das obras da Igrexa, estou completamente segura que ningún se opón a facer o saneamento nesta cidade. Para nada. O que pasa que hai que contar con eles e facer un cronograma e mirar en que datas podemos facelo da mellor maneira posible e da maneira que menos repercuta e, sobre todo,
vindo aí a campaña de Nadal, que eu creo que foi, de alguna maneira, pois, algo que non se tuvo en consideración. Bueno, sin duda, el saneamiento, un proyecto a largo plazo que ya lleva muchos años siendo reclamado. Y hablamos de otro asunto también importante en estos tiempos de crisis, como es la educación, ¿no? Recientemente, el pasado 24 de octubre, se llevaba a cabo esa huelga en la enseñanza, bueno, una huelga realmente seguida por un número importante de personas. ¿Qué consecuencias cree, señora Tobío, que puede tener la LOMCE en España, ¿no? A ver, moitos. Primeiro, a nivel galego, por exemplo, creo que xa o falamos algunha vez, incluso dentro do Bloque Nacionalista Galego manifestamos a nosa posición. É unha lei tremendamente ideolóxica. Quero dicir, a respeito do noso país, de alguma maneira se nega a realidade plurinacional que existe neste Estado. O feito de que a religión, de alguna maneira, entre desa maneira a formar parte do currículo e que sexa, ademais, a religión que se valore, pois é tremendo, sobre todo nun Estado que reconocemos todo o mundo que non pode haber non pode existir ese tipo de cuestións, non? Serían moitas, pero desde logo o que é claro é o proceso que está iniciando o Goberno do Estado a respeito de todo o que pretende facer, e non só na cuestión da LOMCE, non? Que tamén, é dicir, que é tremendo que se intente negar unha realidade social, unha realidade cultural, unha realidade nacional que se ten que respetar. Tanto é así que a LOMCE, por exemplo, invade competencias ao respeito da Xunta de Galiza, e a Xunta de Galicia non di absolutamente nada disto, non? E, desde logo, incluso, pois, seguimos aportando diñeiro público pois a colexios que siguen segregando os nenos por cuestión de sexo. Iso tamén pasa. Entón, a verdade é que o da LOMCE seguimos facendo e querendo facer unha educación pública que debe de ser como algo así para unha poboación residual, non? Como o que tes que optar se realmente queres chegar a algo é polo outro, e para os que non poidan, para aqueles, como facelo casi como de caridade. Eu penso que iso é moi peligroso, é algo que non debemos consentir. Ademais, vemos que ademais se está convertindo en iso. Parece ser que volvemos a anos atrás. O ensino parece que só vai poder estar accesible a aqueles que poidan. Entón, é algo gravísimo. Nós temos que garantizar que o ensino público sexa quen de facer e de construir persoas críticas, de construir o futuro dun país. E, por así decirlo, si que desde o principio xa negas a realidade que están vivindo eses nenos e nenas nas nosas escolas, pois é tremendo. E xa digo, eu creo que neste momento a comunidade escolar tomou conciencia deso e do que pode supoñer. Falemos das becas, falemos das axudas, falemos do que se impón a respeito dos comedores, por exemplo. Agora, falemos, serían moitísimas cousas, e a LOMCE é unha cousa máis, desde logo, como un proceso onde, ademais, o Estado marque a dirección e o resto acatemos. Bueno, as realidades son distintas, e iso tense que respetar, e a Xunta de Galiza debe de tomar máis no asunto. Agora ben, efectivamente, as decisións que se están tomando a respeito do ensino tamén por parte da Xunta de Galiza, pois deixa moito que desear, ou cando menos responde a ese proceso que está iniciado por parte do Estado, onde se intenta negar todo aquilo que sexa distinto, onde se intenta negar aquela cultura distinta e onde se intenta, ademais, cun proceso en todos os ámbitos, e o ensino tamén un proceso tremendamente recentralizador, non, deste sistema. Entonces, claro, o que temos que facer, e eu penso, e ademais animo a todo o mundo, é que nós temos que protestar, e dende logo a sociedade é a única capaz de tumbar un proceso, de tumbar unha cuestión como esta. Acabamos de ver, ademais, e debemos congratularnos de que teñamos mozos e mozas de que acaban de ter un éxito, un triunfo, de que en menos de 24 horas o ministro de Educación ten que recuar ante unha decisión que tomou totalmente injusta e, bueno, poderíamos calificala de moitas cousas, non? Entón, é un exemplo de que a mobilización pode facer que as cousas vayan polo camiño que deben ir. É un exemplo que deron os mozos e as mozas. E nesta cuestión, eu penso que o pasado 24, creo que foi a folga, eu penso que nesta comarca, foi unha mobilización como hai tempo non se vía dun éxito
que ademais as propias centrais sindicais así o calificaron, as asociacións estudiantís exactamente igual, e incluso o seguimento da folga nos propios centros de ensino foi un éxito nesta comarca. E a pesar do día que tivemos, non? Que ese día choveu, pois, como se soe dicir, choveu moitísimo a Dios dar. E foi un éxito tremendo. E eu penso que ese é o camiño. Nós debemos estar na rúa e mobilizarnos por aquilo que é injusto e aquilo que vai en contra das maiorías sociais. Porque aquí, ao final, o único que se está beneficiando son unhas elites, que ademais son unha minoría e que teñen que ademais que acabar entendendo. Bueno, veremos qué consecuencias trae esa ley de mejora de la calidad educativa. Bueno, muchos temas hemos repasado y los seguiremos haciendo en futuras entrevistas. Mercedes Tobío, responsable coordinadora comarcal del BNG en Ferrolterra, gracias por haber estado aquí esta tarde. Moitísimas gracias a vos, gracias. Y a ustedes también, gracias por su atención, por haber estado ahí. Les recordamos, como siempre, que también nos tienen en internet, en esa web de www.tvferrol.es, donde nos pueden seguir en directo y en diferido a través de televisión a la carta. Buenas tardes, hasta luego.